contoume un segredo o silencio que últimamente fala máis alto que ninguén. Díxome que estás agardando por nós, que non te esqueces que somos xente de rúa, de moita leria, de risas, festeiros, xente hospitalaria, afable, que medramos á túa beira arrolados sempre nos teus brazos. Somos esa xente que recibe cada día os teus solpores feiticeiros, pros que cada mañá abre as túas rúas, as bellas, as máis novas, pros que abres o teu corazón verde, as túas aldeas e todos os rincóns máxicos que nos acollen cada noite e nos saúdan cada amencer. Seguimos sendo nós, aínda que agora non nos vexamos tanto. Pero tampouco te esquecemos. Estamos nos cantares que se mesturan co son do vento contra as ventás. Estamos intentando termar da vida para volver vivila de novo contigo. A ti e os teus, cuídate, Compostela. Somos fortes como as pedras que te viron nacer e que aínda hoxe te sosteñen. Así somos nós. Somos eses que atopan luz cando todo se cobre de gris, os que son quen de ver claros nos escuros, eses os que nunca lles falta o ánimo cando non para de chover, eses acostumados a confiar en que sempre, sempre acaba escampando. Un día destes, o silencio non a ter máis segredos que contar.